Aprende a sentirte ben cos videoconsellos de xente con vida. Despois das vacacións de verán, como moitos de nós sabemos, chega a volta ao cole. A mochila é o sistema máis estendido na nosa sociedade para transportar os libros e o material escolar. Son un elemento moi práctico, pero o seu uso incorrecto pode conlevar problemas de saúde. A continuación, ofrecémosvos unha serie de recomendacións para o uso correcto das mochilas. A mochila debe ser lixeira, non moi grande, e estar feita dun material blando. A súa lonxitude debería ser como a do torso do neno ou nena. Debe ter dúas cintas anchas para os sombreiros e tanto estas como a parte que vai pegada ás costas deben estar acolchadas. É recomendable que teña unha correa axustable para a cintura que axudará a distribuir mellor o peso. Tamén se poden utilizar as mochilas con rodas, aínda que poden ser incómodas dependendo do terreo polo que se transite. Se se escolle este modelo, hai que regular a asa á altura do neno ou nena. Segundo os fisioterapeutas, débese empuxar cara adiante, nunca arrastrala. Agora xa temos máis claros os aspectos a ter en conta no momento de ir mercar unha mochila coa nosa familia. Aprende a sentirte ben con xente con vida.